Encántame a neve, pero é moi difícil patinar sobre ela. Eu creo que o peor é o frío que paso na roda. Teño a conxelada. Pois o teu é fácil de arranxar. Só habería que poñerlle unha bufanda á roda e listo. Xa o intentei, pero cáeme todo o tempo. Non te preocupes, haberá que inventar algo para ir pola neve. Ti non pasarías frío e eu non caería. Que facedes? Viñamos buscarche para xogar, pero non sei se poderemos. Estános sendo moi difícil movernos pola neve. Iso é porque para moverse pola neve é mellor escorregar sobre ela. Escorregar sobre a neve. Nina! Así, vedes? Eu escorrego sobre a neve cos meus esquís e Nina faino co seu corpo. Mola, pero nós non temos esquís e non creo que nos poidamos desprazar como a Nina pola neve. Non te preocupes, Tutu. Sabes que o meu enxeño non ten fin. Xa estou pensando en posibles solucións. Poderíamos esperar a idea de Rafa para xogar. O malo é que para cando termine de pensar, quizás xa non haxa neve. Ou xogamos cunha zorra. Que vos parece? Unha zorra? Que é iso? É como un esquí grande onde podemos ir todos sentados. Ei, iso soa xenial. Seguro que o inventou unha xirafa. Zora, Zora! O problema é que non temos zorra. Iso non é un problema. Seguro que Fante nos deixa unha. Vale, vamos. Hola, rapaces. Hi, kids. Hola, Fante. Tes unha zorra para deixarnos? Aí tedes unha. Espérabos desde que caeron as primeiras folerpas de neve. Pero, como sabías que íamos querer unha zorra? Eu tamén fun un neno, por iso o sei. I know. Veña, ide xogar con ela. ¡Que grande! Poderemos montar todos. Que curioso. Imaginaba que tería velas. Será divertido ver como funciona. Ímolo pasar xenial. Zora, Zora! A zorra é un vehículo cunha tecnoloxía moi avanzada, así que propoño que sexa eu o piloto. Non creo que sexa tan complicado. Faremos quendas. Así pilotaremos unha vez cada un. Ben, pero eu primeiro. Así poderei facervos un manual de condución. Ei, que marcha coa zorra! Ai, xa che teño! Ai, ai! Ai, ai, ai! Rafa, sube a zorra. Imos intentalo outra vez. Nina, a Zora! Nina, a próxima vez tes que esperar polos demais. Rafa, xa era hora. Tardaches unha chea. Ai, ai, é que pesa un montón e custa subila pola costa. Ben, xa estamos todos. Imos alá. Parece que algo está fallando. Parece que falla o sistema de arranque. Quizais lle farían falta uns propulsores. Pois eu creo que cun empurrón sería suficiente. Sí, iso tamén podería funcionar. Baixo, empurro e subo, vale? Vale. Ai! Ei, esperade! Ai, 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 ai. Sí! Ai, ai, ai. ¡Qué pasada! ¡Foi genial! Increíble! Outra vez. Veña, imos tirarnos outra vez. Ei, que esquecedes a zorra! Ben, terei que volver subila. Estou desexando volver tirarme. Eu tamén. É unha pena que dure tan pouco cada viaxe. Rafa! Ai, por fin. Pois sí que tardaches, Rafa.
Cando saque este pau que bloquea a zorra, sairemos disparados. Estades preparados, rapaces? ¡Sí! Non, outra vez non. Esta vez creo que foi mellor que a anterior. Tes razón, esta foi a mellor viaxe. Outra vez, outra vez, outra vez. Rafa, acórdate de subir a zorra. A zorra é unha experiencia demasiado intensa para min. Creo que prefiro contar nubes. Nubes, dixo nubes. Mirade que marcha. Rafa, polo menos suba a zorra. Creo que terás que ir ti buscala. Quen? Eu? É lo máis forte. Ben, iso é certo.